O pecho deste acto vaise facer con música, por se podemos deixar a Carlos que nos acompaña aquí, pero antes vai intervir, pecharlo oficialmente, o alcalde de Paradela, Xosé Manuel. Ben, non deixa de ser un grave problema ter que rematar este acto. Un ben preparado para falar ao principio e non para falar ao final, porque ao final casi todo está dito. Pero ben, eu sin estas verbas que tiñan preparadas un pouco esta tarde, cando tuve un rato para facelo, pois vou nas a decir tal como tiña pensado, pero sobre todo o que me fai un profundo sentimento e casi afervoar a sangre é ver que no día de hoxe coincidín en tres cousas distintas ou coincidimos polo medio Manuel Rodríguez. O día de hoxe asistía a unha comisión na Diputación Provincial, Comisión de Cultura, desde a mañá, e dase a casualidade que o premio Otero Pedralbes, que se rota nas Diputacións Provinciais, os anos toca ya de Lugo este ano, pois concursaron 4 participantes, e como non, tamén aparece ali Manuel Rodríguez López, porque este ano foi galardonado Basilio Losada, que a súa vez pois lle dedicou este libro de saudade, Soldada Mínima, que os nenos do Colexio de Paradela tamén trouxeron aquí a coalición, como traía neste relato e como traigo neste relato. Así que, para non estenderme moito, é ver como esta vida, dicímolo aquí todos os anos, estamos sempre ligados polo noso poeta dun xeito ou doutro, desde Argentina, desde Venezuela, desde moitos sitios estamos recibindo correos, o alcalde sobre todo, e isto é un alicerce como que nos está unindo polo mundo adiante a este pequeno núcleo de Paradela, este pequeno municipio que, como dice Santi, e non ten razón, que Paradela é a alma mater desto, non? A alma mater desto é Manuel Rodríguez López. Manuel Rodríguez López, que deixou todo tan perfectamente ilustrado e guiado de como quería que fora o futuro, xa non con motivo do seu pasamento, de querer ser enterrado no Horto de San Miguel mirando as terras da súa dona no Páramo e a súa Cataluña, que amaba moito tamén. Pero para non enrollar moito vou usar isto ainda que teña que ser repetitivo, porque me fala o último tempo que tengo oportunidade de decir nada novo, non? Dicir que o certame literario Manuel Rodríguez López converteuse nun dos alicerces máis importantes da cultura galega. Coido que hai poucos certames na nosa comunidade e incluso na nación que acaden semellante nivel de participación. Esta 17ª edición que aquí presentamos orixinouse cun balance tan extraordinario que acabou 958 obras presentadas, casi un millar, pertenecentes a autores espallados por todo o mundo da cultura galega e española. Este éxito non podería existir sen vontade do noso poeta, que deixou explícitamente acreditada con aquela frase súa, a súa vontade é de traballar en exclusiva pola cultura. Isto dixo nun libro xa, Manuel. Así que Manolo non só logras o teu proxecto, senón que segues a ser un dos grandes comunicadores, facendo que a través túa América e Europa dun xeito especial teñan ese neso común a través da palabra, reflectida neses milleiros de traballos, gran testemunha escrita para a súa interacción cultural. O pensamento e coñecemento operan grazas a estas obras, que inciden entre a realidade e a súa interpretación, facendo posible a reflexión e dela a interacción cultural non só entre cidadáns, senón entre povos e nacións, que poñen de manifesto as súas peculiaridades e problemáticas actuais. Como exemplo, Hernández Mora, nado na Habana no 73, coa obra Por la disidencia aguantamos, que xa explicitou ampliamente Xuxí. Eu digo que se lea sobre todo os nenos e sobre todo para todo o mundo, porque ten un calado moi importante. Todo o libro en si é toda a arte que hai, pero este é moi importante. Que con 8 folios expón a actualidade americana en forma de carta ao presidente Obama. Foron tantos os concursantes que o xurado, despois de verse abraiado pola cantidade, sucedeu o mesmo que a calidade, polo que nos vimos na obriga de engadir 2 accesis en cada unha das modalidades e unha mención de honra en narrativa e 2 en poesía. Como se pode comprobar, o certame segue rompendo moldes e hoxe é un referente no mundo
gracias á figura do noso fillo predilecto Manuel Oreste Rodríguez López. E hoxe, tamén, xa me lembraba eles, é un bon día para acudir á obra do noso poeta. Baste lembrarse da obra en poesía Soldada Mínima, que tamén interpretaron aquí os nenos do colexio, gracias ao seu director, que tamén coincidimos, sin saber uns dos outros, que se había de traer hoxe aquí, non? Eu traigo aquí registrada a Soldada Mínima e combinad comigo vostedes que a súa obra sigue sendo actualidade. Aquí se actual coincide ampliamente que as denuncias que Manuel facía no ano 69, pero que esta obra tardou 10 anos en ser publicada por culpa da censura que naquele momento había. Foi publicada no 79. Falaba da problemática obreira, da rentabilidade dos salarios, do mundo empresarial. Poemas, aparte do que xa se aquí expuxo, humildosos caldeliños, rentables dividendos, es un refugallo, o contrato, e expediente de crisis. Son obras feitas no século pasado, ano 69, que viron a luz 10 anos despois por culpa de censura, o que acabo de dicir, e o grave é que hoxe son axeitadas a época que nos toca vivir. Solo me resta felicitar aos gañadores, os que aquí están presentes do xeito personal, e tamén un recordo agradimoso para Marcial, un gañador que é conocido, periodista, que ten visitado moitas terras, pero por estar enfermo non pode estar con nós, desexarlle o mellor, e para os outros, pois un recordo tamén co corazón que aquí está latente das terras e das xentes de Paralela. Podemos chegar a América como estamos chegando, ao sur de España, que estou seguro que neste momento pois hai xente que tamén se está lembrando de nós gracias ao noso fillo predilecto Manuel. Teño que resaltar o agradecemento ao xurado, porque o traballo, como decía o señor xefe territorial de Educación, é que non foi nada fácil, porque elixir entre 1000 obras, esas 10 xa hai que traballar. E aparte, pois, aos funcionarios do Concello, porque desas 1000 obras casi que vemos aquí, 886 houve que baixalas de internet e imprimidas, e poñelas nos seus sobres cerrados, que van para transmitirlos aos membros do xurado, non? Así que estamos no bon camiño, a traballar pola cultura como vixamos desde un principio. Hoxe, con un banco máis que acaba de presentarnos Antonio Xil, acabanos de presentar esta página na que o Concello fai un humilde esforzo, pero é un esforzo que dentro da humildade que temos como Concello se convirte en grandioso, porque inmediatamente se invita a outras administracións e participan. Isto vai facer que esa presencia que dicía Antonio Xil xa seña máis perdurable, seña máis visible no mundo inteiro. Esa página despois aguantamos e ese banco que seguirá con esas novas que nos vai a presentar dentro de pouco tempo. E non me queda moito máis que dicir, sobre todo agradecer ao director do colexio, aos nenos todos o ben que o fixeron, e sobre todo a presencia do señor delegado, da familia, dos amigos, porque o importante aquí é quen nos une é Manuel Rodríguez López. Xa digo, esas tres cousas que hoxe sucederon, nas que eu participei, Manuel Rodríguez López estaba ali. E así ao largo do ano moitas veces. Así que Manuel sempre con nós, e nós sempre no espírito de Manuel, que era o espírito bo e xeneroso. Felices festas, que o ano que ven seña de esperanza e de ben para todos, e Paralela seguirá colaborando coa cultura e cos ciudadanos, sobre todo con que máis lo necesita. Moitas gracias.